Este foi o momento no que a Deputación de Pontevedra e a Universidade de Vigo facían oficial esta mañá o novo convenio para a promoción do programa Erasmus+. En total, a institución provincial subvencionará 100 becas de 1.000 euros cada unha e que se complementarán coas bolsas propias de intercambio da universidade. Este proxecto e esta petición da universidade nace de unha situación de crisis económica, donde hai recorte de recursos para a universidade, donde se recortan as bolsas para os Erasmus, que estaba impedindo que moito alumnado non poidera acceder a poder participar deste proxecto Erasmus, que para min é dos máis revolucionarios que creou a Unión Europea. Estes 100.000 euros súmanse aos máis de 350.000 que a Deputación leva xa investidos no Erasmus+, un programa que fomenta a mobilidade internacional e do que xa se viron beneficiados uns 350 alumnos e alumnas. Un programa exitoso a todos os niveis, social, académico, de creación da propia sociedade. Cando estes rapaces e rapazas cheguen aos postos de poder, creo que van a construir seguro unha Europa moito máis comprensiva, moito máis completa e moito máis xusta. Creo que é o programa que máis está facendo por esa construción dese anhelo que creo que moitos temos de unha Europa que sexa unha garantía de paz, de progreso, de desenvolvemento social e de xusticia. Ela é Tania Pereira, unha alumna da Universidade de Vigo que pudo viaxar a México a completar a súa formación grazas ás becas da Deputación. É algo moi importante, non só a nivel académico, senón tamén a nivel personal, xa que son experiencias que permiten crecer como persoa individual, permiten coñecer outras culturas, axudan a desenvolver a maneira que temos de enfrentarse ao mundo, sobre todo, pois eso, cando te vas a un lugar, contas simplemente ca túa propia persona, non tes directamente a axuda dos teus familiares, pois sales da túa zona de confort. A Deputación tamén fixo público esta mañá as axudas relacionadas co programa Practicum Depo, unha iniciativa na que se investiron máis de 2,5 millóns de euros e que permite aos alumnos e profesores de FP da provincia completar a súa actividade laboral e de formación no estranxeiro.